Gracias por vir, ademais estamos aí a punto de caramelo para que empece a chover, así que vamos a ser rápidos. Bueno, esta é unha obra, estamos no que é a escola de Veigamuiños, xunto coa de Santigoso, son dúas obras que se meteron dentro dun plan FEADER, unha subvención de 100.000 euros que nos serviu para reorganizar un pouco aquí todos estes espacios, para adaptar os pisos, cambiouse o suelo todo, aquí meteuse un suelo de adoquín, meteuse tamén un suelo blando para a zona dos columpios, reorganizáronse os columpios, recuperáronse, rehabilitáronse, pintouse, alijouse, e, bueno, están os columpios e todos os xogos que hai para nenos, incluso se instalou unha nova fonte que está ali arriba, se reorganizaron un pouco tamén os biosaludables. Agora nos falta a parte de jardinería, que esa sí que é unha parte que corresponde ao Concello, que faremos nós co obradoiro de emprego, co cual pois, aquí vai a quedar unha zona de esparcimento moderna e ademais para uns cuantos anos. E en Santigoso se fixo algo semellante,